conferencia que se titula Por min e polas miñas compañeiras intenta investigar a visibilidade e invisibilidade das autoras galegas. Intenta facelo pois precisamente con esa metáfora do xogo das agachadas, nas que sempre a que chega de última ten que tamén mencionar a todas as que estaban detrás. No caso das escritoras galegas, pois esta é unha cuestión recorrente, parece que sempre as que chegamos de últimas temos que recuperar as que estaban aí agochadas. Tamén pois intento analizar un pouco as formas en que xa no momento máis actual se nos invisibiliza a través de como se reciben as nosas obras, a través da crítica literaria e, por suposto, as estrategias que temos para sair desa invisibilidade. O sistema literario, tal e como está concebido, é un sistema literario patriarcal. Lóxicamente, esta invisibilidade ten moitas consecuencias para a construción social. É unha invisibilidade intereseira, na que seguimos considerando que son os homes os que están no papel central de definir e de ter a palabra públicamente, mentres que as mulleres estamos nese espacio, digamos, secundario e marginal, e por iso se nos mantén aí, para o sistema literario seguir mantendo ese eixo patriarcal que eu creo que temos que dinamitar. Un paso claro para mudar esa situación é, primeiro, recuperar esas mulleres que estaban agochadas. Pois temos moitos exemplos, xa non vou entrar no complexo exemplo de Rosalía, pero un pouco máis adiante está Filomena Dato Murais, da que sabemos que existiu, sabemos que ten obra, pero está inaccesible. O mesmo acontecía con María Mariño, ata que se lle dedicou o Día das Letras, co cal vemos que este tipo de actos sí teñen unha importancia, que haxa mulleres ás que se lles dedique o Día das Letras para recuperar a súa obra. E despois eu creo que tamén as escritoras que estamos xa na actualidade, é importante que utilicemos a nosa posición pública para abrir camiños, para que sexamos máis voces e non pechalos, sino que poidamos abrir máis camiños e tamén traballar con aqueles escritores, homes que son afíns a estes discursos e non agresivos como hai moitos, para poder crear un sistema literario realmente onde haxa biodiversidade tamén de xénero. Por exemplo, a experiencia de Biblo, sabes que convoca, non sei se xa van 4 ou 5 premios de xente moi noviña, por baixo dos 24 anos, pero que eu coido que todos foron mulleres, rapazas, basicamente, menos un, coido que foi, non? Eso non sei se che fai reflexionar, polo menos optimísticamente, non? Sí e non, porque creo que na literatura tamén temos un teito de cristal, igual que pasa nas empresas, non? Hai moitas rapazas que escriben, que reciben premios na adolescencia, que se recoñece o seu traballo, pero cando chega a hora de publicar, as editoriais seguen estando en mans de homes, as persoas que deciden que é o que pasa ao público seguen sendo homes, afortunadamente algúns xa con unha maior sensibilidade, pero bueno, foi un proceso que levou demasiado tempo. Si terías algunha estrategia para o fomento de a lectura en galego, literatura en xeral, xa que estamos falando de literatura que fan as mulleres, pois, en concreto. Sen lingua non hai literatura, pero tampouco hai economía, tampouco hai ciencia, tampouco hai sociedade. A literatura forma parte do mesmo todo. En calquera caso, eu creo que as cousas van nos dous sentidos. A literatura galega pode axudar a lingua galega, se os nosos libros teñen algo que chama a xente, pois, lóxicamente, as persoas van ler os libros en galego. Eu sempre digo que non teño ningún complexo. A min as preocupacións que teñen certas persoas de explicar porque escriben en galego, porque que se o galego é útil, que se o galego é menos útil. Eu falo varios idiomas. O galego é a miña lingua materna. Non me vexo nunca en necesidade de explicar por que a uso, para min é evidente. E hai pouco, pois, precisamente no Premio San Clemente, que estaba Murakami e todo o mundo trataba como un gran persona, un gran escritor, pois eu non me sinto menos que a él. Ele escribe en outra lingua, mellor leo máis xente, pero ao final os dois facemos o mesmo.